leva no saco o cura párroco é un home ben curioso. Mentres come, fala sen parar e conta anécdotas e sucedidos. Discute, engole as viandas e envía chopes de vino sen pechar a boca. Aínda así está fraco, moi fraco, como se pasase fame todo o ano e se estivese desquitando agora, cousa que saora non é certa. Seica sempre traga así e berra así. Veu montando nunha burra, coa súa sotana bella e raquítica chea de mendos e cotrosa. Por baixo dela que lle queda curta, un pantalón de pana do que se ven as dobras raídas, e por riba dela o abrigo goldrento. Do colto do abrigo, por baixo da caluga, colga o paraugas negro e grande, con varas grosas que trouxo por se chovía. Calza botas de coiro e leva, por fora da sotana, unha bufanda amarela anoada ao pescozo. Cóbrese cunha pucha enorme, que non saca nin para xantar. O que tira, en cambio, é un pano de man que leva atado desde a queixada, que é moi grande e sobresaínte, sobre as meixelas e sobre a cabeza. Supoño que para que o vento non lle arrique a boina. Viña chupando un cabicho apagado. A camba no seu rostro, a barba sen afeitar de 3 días, dura, pechada. O cura trae un arma que interesa, un retaco, Zulaika de 13,43 milímetros. Come a bocas cheas e véxenlle os dentes moi separados. Contrasta o seu rostro de gozo co circunspecto do fidalgo, que santa coas meixelas flácidas e con desgana, e co do meu pai, sempre serio e meditabundo. Pois non, señor Novoa, dille o crego a meu pai. Non comparto as súas ideas. As terras son de quen son, e hai que pagar por elas. Decididamente son parcial dos antigrarios. A miña posición é a de quen cree que os foros deben reverter, que as terras deben volver aos seus propietarios legais, que despois as poderán alugar mediante unha renda. Esa é tamén a miña opinión, di satisfeito o fidalgo e colle con parsimonia un anaco de troita no garfo. Pois, señores, non é a miña, confesa o meu pai. Eu defendo a propiedade útil. Son antiforista. Creo na redención dos foros e en que, mediante un prezo, pasen a ser as terras propiedades dos foreiros. Traizoa a súa clase, di exaltado Fidalgo. Por que quere que os labregos paguen de novo polo que xa pagaron tantas veces? Intervén de pronto a filla maior. Non comprendo, señorita, di o meu pai. Vostede, di ela co lume nos ollos, cree que hai que redimir boa palabra, unha palabra que cheira a igrexa. Cree que os labregos teñen que pagar por facerse coa propiedade legal, mais o certo é que levan anos pagando foro. Non pagaron bastante? As ideas, atalla don Eduardo furibundo, non quero escoitalas na miña casa. Son ideas disolventes, ideas socialistas. Quen as profesa deberá emigrar a Rusia, defensora dos farrapeiros. Sei ben que chas meteu a cabeza, pero cala, nesta mesa non queremos oír iso. Na miña cabeza entran moitas cousas, desafía Ana, e nos meus oídos tamén. Señor Crego, como é que vostede non practica a lei de Cristo? Señorita, é máis fácil que pase un camelo polo ollo dunha agulla. Tú es unha Vázquez Queipó, apurízase o pai. E a Santa Madre Igrexa come na meseira nos que mandan. Eu, Padre Laureano, non estou pola redención, estou pola liberación. Estou pola abolición dos foros.
A terra é para quen a traballa. E vostede moi libre de profesar esas ideas, señorita, pero cando cumpra uns anos máis deixará de soñar. Precisamente din que va suspender a divinis a Basilio, adverte o crego. Se mo permiten, señores, teño que romper unha lanza polo meu amigo. Mete baza ao meu pai. A súa solución é a mellor. Ninguén sae perxudicado, nin foristas nin foreiros. Momento. Vale, ya está. Os labregos, sen unha clase que os dirixa, comeza o fidalgo e a súa filla. Unha clase ociosa. E, padre, farían mellor os bispos preocupándose por África. Xa mentamos a bicha, di don Eduardo. Si, alaba nos mozos morren a cambio de nada. Todos vos, os que mantedes este goberno, debiades ir loitar alá, en vez de perder o tempo cazando lobos. Ide alá, e que queden os mozos inocentes. Malditas sexas, berra desforando don Eduardo. Non me vais deixar xantar nunca en paz? Vaite e déxanos. Fora! A rapaza non se move. O crego trata de suavizar a tensión. Falando de cazar lobos, sería bo que a conversa fose a ese terreo. Este domingo vou facer un pregón e pedirlles a todos os fregueses que colaboren na captura. Os mesmo farán os outros cregos da contorna. Así que o luns que ven a Gardia Civil da Sarria podíamos facer unha montaría. Trátase de dirixir os lobos cara ao menteagudo e de acurralalos contra o couso. O que falta é que non nos diga onde se agoxan. Eu procurarei cazalos antes, di o meu pai. Só estamos a mércores, teño 3 días e vounos aproveitar. En calquera caso, o domingo hei saber onde está o seu tobo. Se non os cazos, dirixirei a montaría. Non se poden escapar, sexan lobos ou sexan demos. Irei con vostede, ofrécese o fidalgo, pero o meu pai rexeita. Non se ofenda, don Eduardo, pero prefiro que o meu fillo me acompañe. Iremos os 3 sós, o can, o rapaz e máis eu. Xa estamos afeitos. Se non me precisa, se o precisase, contrarei coa súa escopeta, pero quero probar primeiro cos meus métodos. Ten unha idea de onde poden estar? Pregunta o cura. Algunha teño. E se non se trata dun lobo? Diana, aínda airada. E se é un lobisome, vano matar? Recoñezo que ando coa mosca detrás da orella, pero teña 2 patas ou 4 a caer. A miña nitro furao todo. E cree que iso está ben? Señor padre, non son os lobos criaturas de Deus? Filla, di o crego, Deus fixo moitas criaturas, pero debenlle temer ao home e estar supeditadas a él. Ben, o din as escrituras, pero sendo criaturas do Señor debemos respetalas. Mellor é deixarlles os montes, que son seus, se os arrombamos e cando se botan a nós. Temos dereito a esnaquizalas, como fixeron os mouros cos nosos soldados? Vexo que crees en lobiños vos, e nos tempos de paz e de armonía, pero eu non sei che son San Froilán, escoita. Pero eu non che son San Froilán. Escoita, rapaza, prosegue o crego. Vouche contar unha historia. Días pasados confesei un lobo. Estaba eu na igrexa parroquial e pasou el por ali e arrepentiuse da súa engolemia e veu onda min. Padre, díxome, quero confesar os meus pecados, e confesoumos. Es un lanfrán e un lambón e voute poñer a dieta de ermitán. Se non hai absolución, díxenlle eu. Pero padre, non me podes facer iso. Eu son un animal do monte e teño que comer.
o que me mande o bandullo. Ou iso ou non hai perdón. Padre, quero ser un bo cristiano, pero paréceme que iso vai contar as normas do Altísimo. Un lobo non pode ser vegetariano. Polo menos debes facer xaxún. E que é o que podo comer? Libra a media da carne ao día. Pouco, pero bóteme a beizón. Que se me vai a ocasión. Dicía iso porque vira pasar polo prado unha vaca e a súa xata. Deille a absolución e marchou de contado a comer nai e cría. Fun detrás del, chameille a atención e díxome a ocasión para que na paña, a libra e a nai e a media e a xata. Pero con que sistema pesas ti? Pregunteille e el. Eu, como non teño roldana, peso como me dá a gana. Xa ves, filla, a lei do lobo non é a nosa. O lobo é. E como lobo se comportan. E as boas palabras non valen de nada. Ao lobo, mátalo e vender o peleillo. A miña filla defende os lobos como defende os pobres. Avergóñame diante da xente. Son cousas da mocidade, terceou o cura. Cabeciñas cheas de pasariños, e o que é peor, de pasariños preñados. Bótaselles a culpa aos lobos do que fan os homes e os cans. Saltou Ana e nunca me pareceu tan fermosa e tan pálida. Así que riu o cego, o crego. Non foron os lobos os que comeron os nenos e a pastora. Se cadra sí, pero falando de fábulas, eu tamén sei unha. É aquela na que se atopan no luscofuscos un lobo e un can, e inician unha conversa. O lobo pasa moita fame e está fraco como un labrego. O can vive ao corpo regalado e está gordo como un cura. Dispensando don Laureano, porque é un inverno como este, e chove e neva, e non hai que comer, e o can está mantido polo amo. Botan a falar, e o can dille ao lobo que se veña canda el, que ali o coidarán, a cambio de nada. Non hai nin que traballar, só ser submiso ao home, e guardar a casa, que se fai así se o que ven é un señor importante. Agachar as orellas e calar, se é un pobre, un moitante ou unha muller. Ladra e, se tercia, mordela, para demostrar que caste de xente se quere por ali. E con iso está todo feito. E van, pero mentres baixan do monte, o lobo fíxese na marca que ten o can no pescozo e pregúntalle por ela. E o can dille que non é nada, que a marca da correa que lle poñen polas noites. E o lobo pregúntalle se polas noites non lle vea a lúa, se non se sae de caza, se non corre polos montes. E o can contesta a verdade, que dorme na canceira, e o lobo dille que non vai con el, que quere ser fraco e libre. No monte, e o can pregunta por qué, e o lobo fálalle da liberdade, pero o can non entende esa palabra. Por iso lles tedes tanta manía aos lobos, porque son libres, conclúe a rapaza. A conversa seguiu despois por outros camiños. Pola tarde saen dar uns paseos pola aldea e contorna cada vez máis libre de neve. Xoguei con val e volvín registrar o lugar onde se embocallará o lobo. Pasei despois por onda ao galiñeiro e ali estaba, recollendo os ovos, Aurora. Ao mozo da miña irmá mándano a Marrocos, díxome, sen máis preámbulos. Si, a min seguramente tamén. Canto o sinto, é inevitable. Con algúns cartos máis podería liberarme, pagando. Iso é o que máis amola. Hai quen libra, sempre apando os mesmos.
Vexo que coincide coa súa irmá. Vostede non? Realmente sí. Sorriu tristemente e o ollo esquerdo caeu sobre a meniña. Viña un vento frío que traía o rembumbio dun río afastado. Vai chover, dixo. Baixamos xuntos deica a casa. O grego xa se despedía. Pedinlle a Zuleika para examinala. Abrina, en lugar das balas de metal, tiña unhas brancas. Saqueinas e olleinas abraiado. Son de cera? Dixo o padre Laureano. De cera? Nunca tal cousa vin. Rapaz, polo si ou polo non. Compre andar precavido. Estas balas son de cera bendita. Cando queiras unhas, achégate á igrexa e dareichas. Pero por que de cera bendita? Xeicas son únicas que furan o peleillo do lobisome. Esa noite soñei coas irmás, con Aurora que me daba as súas mans e coas fazulas acesas de ira de Ana. Despertei notando un alento no cuarto, a respiración dun gran animal. Ao principio pensei que era Val, que dormía aos meus pés. E incorporeime antes de lembrar que fora deitarse ao pé da cama da señorita Aurora. Unha sombra branca chotou e liscou pola ventá, que estaba aberta. Acendín tremendo o candil e fun ollar. Non se vía nada, pero na escuridade, neses instantes mínimos nos que a miña mente navegaba entre a consciencia e a inconsciencia, eu vira un lobo branco que me ollaba con tristísimos ollos azuis. Capítulo 6. No monte vense de lonxe os outros cumes, os tesos, as valgotas, a neve derretera e as ervas húmidas mollábannos as botas, o fociño e as patas de Val, os fondos dos pantalóns. O meu pai estaba seguro de que ali atoparíamos lobos, e así foi, pero na caza foi pasando o tempo. Almorzamos apenas uns anacos de queixo e pan e xantamos en seco, e pasou a tarde en voltas e reviravoltas. Xa se achegaba o crepúsculo e decidimos volver antes de que achegase a noite e con ela o perigo serio, pois o lobo non é o mesmo con luz ca senela. Mataramos un par de feras e viramos algunhas máis, pero nin rastro do lobo negro que buscamos. Gobernamos de queixalas e mandar para outro día que as viñesen buscar cun carro. Para probar as mortes, meu pai cortoulles as orellas e meteunas nun fardelo e avantábamos por riba de tousos e cestas, de fentos amarelos e de pedregullo, alancando por costas e cortando a través dos prados, saltando sebes e valados, con presas, cando Val se parou e se puxo en fite, nun souto próximo cuberto de maraballa. Descubriu algo. Ergueu a pata dianteira e estirouse, sinalando co fociño. Respondeulle un ruxido espantoso. Val ganiu, venceuse a cola, meteuna entre as pernas e calou. O meu pai e eu levantamos as armas. Entre as ramas asomaba a avoltada cabeza do lobo negro, os dentes á vista, regañada a boca, a lingua vermella, as orellas guichadas, en actitude de ameaza. Seuseme o sangue. Decateime de que se me poñían os pelos de punta en todo o brazo e me tremía por primeira vez na miña vida a man. Non era quen de apuntar. Ollei ao meu pai e quixen falarlle, pero non puiden. Ficar mudo. Na gorxa apertábame un nó e faltábanme os folgos. O lobo, os ollos, o lombo do lobo pasáronme diante miña. O meu pai disparou e a bala tivo que dar no branco, pois o lobo dirixíase en liña recta cara a nós.
Disparou e acertoulle entre os ollos negrísimos, tan humanos aureolados de veas vermellos como a lume fixos en min. Acertoulle, e o lobo non retrocedeu, non ceou nin se detivo. Nin unha pinga de sangue acudiu á súa fronte. A bala debeu rebotar no duro pelello recuberto de pelos negros, abundantísimos. Rebotou a bala na pelaxe de inverno do lobo, negra, e perdeuse. O lobo brincou velocísimo, pasou entre nós, deume un golpe coa súa gadoupa e deitoume no chan. O meu pai rousou de pé, como estaba, asentouse de novo firme no chan. Apuntou e disparou, case a queimarroupa, e a bala que tería que furar de parte a parte o lobo, a bala que o alcanzou en medio do lombo. Non lle fixo nada. O lobo retorceuse, virouse e atacou a meu pai. O lobo era xigantesco, moito máis grande que calquera da nós. Púxolle a pouta no peito, e a pouta ocupábao case todo. O meu pai defendeuse utilizando a Nitro como se fose unha maza, e golpeou. A Nitro saiu despedida e rolou pola herba. Meu pai caeu e viulle os ollos a fera. Os ollos sacaron dos seus, o alento da fera no rostro, as mans da fera no peito, as uñas que lle esgazaron as roupas e racharon a súa pel, a baba, a escuma, o cuspe do lobo que lle caía na cara, os caíros formidables e a milímetros do seu corpo. O meu pai levoulle as dúas mans a gorsa, esa gorsa descomunal que non conseguía abranguer con todos os seus dedos, pero non apertou, non fixo forza, deixou de moverse, nin sequera lentou, porque o meu pai dicía que se o lobo cree que está morto, deixa de atacar, cede a súa aperta. Meu pai non respirou, e o lobo afrouxou a presión e o veu, chamando aos seus. Iso dicía o meu pai, pero tamén dixo que nos ollos do lobo, nos ollos negros, viu brillar a luz da inteligencia. Tratei de incorporarme, recadei a tercerola, apuntei, fixen fogo. Estou seguro, completamente seguro, de que lle dei na orella, pero non pasou nada. A bala rebotou. Desesperado, lanceime a el. O lobo viume, botouse a min. Os seus dentes chantáronse no meu brazo esquerdo. Deume un cotifón e lanzoume polo aire. Fun caer contra un penedo e sentí unha dor aguda nas costas. Pensei que rompera unha costela, e só daquela val se decidiu a invertir, aínda con medo, pero o lobo desfíxose del coma de nada. Mandoulle un par de roidas, rabuñouno e deixouno escalazado, e a continuación fuxiu, deu dúas alancadas e desapareceu rapidamente polo fondo da valgota. Pero antes de que desaparecese, xúrolo, rapaces, antes de que desaparecese, puiden ver como se poñía as dúas patas e marchaba así andando, despois de botarme unha última ollada. Mais o meu pai emperrouse en negalo. Vichero o meu pai aínda as patas, non vin tal cousa. Marchou como a todos os lobos, a 4 patas, correndo, a reunirse cos seus. Eu vino ir a 2 patas, meteuse detrás de unha rocha e ademais, ningún lobo anda ás 2 patas, dixo meu pai, mentre recollía a tercerola e a Nitro e me axudaba a poñerme en pé. Doía que arrebeaba ao costado e cortábase o alento. Tamén ia sendo consciente da dor que me causaba o brazo roído. Unha dor primeiro sorda, despois aguda, premente, urxente. Este sí que é un lobo, meu pai, que non o é. Non viu como lle rebotaban as balas.
como non lle facían nada. Como a nitro que furaría un elefante só lle fixo cosegas? Estamos equivocados, fillo, apuntamos mal. Foi o nerviosismo. É un animal enorme e fortísimo, abraiante. Calquera tería medo, e con medos non se pensa, non se apunta. Vexo que non hai. O medo é o mellor para que medren as ilusións, para que inciden as supersticións. Claro que era un lobo. Sorprendeu-nos e tremoronos as mans, pero non volvera a suceder. Eino cazar como que son Fulgencio da Casanova. Eu estou convencido de que lle atinei en plena orella. Non puiden fallar tan preto, pai. Eu certo centos de veces a súa distancia. Tú crees que lle deches, pero non. Ou se cadra así, e marchou coa bala no corpo. E para demostrarme que tiña razón foi inspeccionar o souto que lle servira de tobo a fera. Entrei detrás del, sentido como a cada paso que me achantaba un cravo entre as costelas. O can negouse en redondo e metérase ali e agardounos fora. Todo o chan estaba como eu xa agardaba, remexido, como se o animal se emborcallase ali, nun cornello, un emburullo de roupas de muller. O meu pai desfixo o atadallo e estendeu as pezas, a blusa, a saia, o corpiño e a roupa interior, unhas botas, uns carpíns. O lobo debeu devorar alguna muller. Meu pai, iso non pode ser. Tal vez a pastora da que nos falaron ou outra. E trouxo as roupas ata aco. É posible. E dobrounas e atounas. Non o sei. Esas non son roupas de pastora. Pois logo cal é a túa explicación? Non teño ningunha, meu pai. Pero que? Pero as roupas non teñen nin unha soa pinga de sangue. Deixamos as roupas e marchamos, pois as sombras ameazaban xa entre as árbores. Val non facía máis que laiarse. Eu case non podía camiñar e tardamos horas en regresar. Xa era completamente noite cando chegamos á aldea. Agardábanos todos erguidos, coas luces acesas. Non obstante, non se atreveran a irnos buscar. Laváronse as feridas e a señorita Aurora, despois de poñerme unhas pomadas, vendoumas con moita delicadeza. Podíanse contar os dentes do lobo, ben diferenciados no meu brazo. Tamén me vendaron nos costados e falaron de chamar, pero outro día o médico da Cruz, Ana, non apareceu. Desculpouna a súa nai dicindo que lle dera unha forte dor de cabeza e que se pechara no seu cuarto, sen sair nin sequera a cear. E meu pai e o fidalgo puxéronse a discutir os planos para acabar coa fera e acordaron poñerlle un cebo no medio da aldea para que acudise como fixera coa burra. Seguían a súa conversa a que eu non prestaba atención, mentres Aurora me vendaba e as súas mans quentes e rubias me acariñaban inconscientemente o lombo e o peito. Cada vez que a venda daba a volta ao redor do meu corpo, acordábame que ela me vise espido de cintura para arriba, e non deixei de notar que ollaba con atención as miñas mamilas e os peliños que me medraban entre elas. Sorriu como considerándome un cativo, ou polo menos así o considerei eu, e a idea mortificoume, pero ao despedirse deume un bico na meixela e deixou que, como inadvertidamente, as súas mans rozasen os meus labios. Proseguía a conversa dos dous homos e eu, que estaba estirado nun tallo e carón da lareira. Fun adormecendo ata que quedei completamente trasposto. Espertei con frío, porque se apagara o lar. Seica me viran durmindo e deixáranme quedar, por non estragarme o sono.
había alguén que se decatara trouxera máis leña e nese momento prendía lume de novo. Cando as lapas avivaron, achegouse a min. Vinos cos ollos entrevertos que era Ana, palidísima, se cadra aínda non resposta da súa migraña. Aseonllouse á miña beira, mentres eu me fixía dormido, e a súa man veu acariñar o meu pelo e os seus beizos a bicarme na fronte, como os dunha nai que vai velar os soños do seu fillo. Ya está. Mañana capítulo 7 y 8. Bueno. Hasta estaré.